Para evitar a propagación dos grandes incendios forestais e protexer as poboacións, un equipo de investigadores da Universidade de Vigo identificou no Baixo Miño 35 áreas estratégicas de xestión, lugares onde se debería centrar a prevención. Un proxecto piloto con financiación europea no que están implicadas 40 comunidades de montes. Lugares como este, con cultivos ao redor das casas, son tradicionais áreas estratégicas de xestión, fundamentais na prevención. Unha certa área de seguridade que permite xa non que non cheguen as lapas ás casas, sino que mesmo se os medios tienen que actuar, os medios van a actuar tamén con unha certa marxen de seguridade. Co abandono do rural, o monte é un continuo e hai que crear zonas dende onde atallar mellor o lume. Xa sufrimos incendios, temos que aprender deles, pero a idea é ser capaz mesmo de aprender sin que os incendios aínda nos ocurran, empezar a intentar ver como un paisaxe modificado pode ser máis resistente se nós estamos simulando distintas tipoloxías de incendios forestais sobre o mesmo. Con ferramentas tecnolóxicas estudaron o tipo de vexetación do Baixo Miño. Despois queimárono dende 350 puntos con 7 escenarios climatolóxicos. Trazaron os camiños do lume e atoparon os puntos negros. Aqueles puntos polo que é máis seguro que vaya a pasar un lume e aqueles que teñen pois unha prioridade de actuación por concentración de lumes que podan vir de calquera punto do territorio e de calquera condición meteorolóxica. Aquí temos as 35 áreas estratégicas de xestión identificadas. Agora, o equipo de investigadores da Universidade de Vigo está localizando esas zonas de actuación en 300 km². En cada unha desas áreas, a estrategia debe ser diferente. Haberá que combinar queimas que escritas con pastoreo, outras zonas na que habrá que cambiar completamente a vexetación que hai neses sitios, outros que terá que ter unha xestión determinada, pois un réximen de podas, un réximen de claras. Para aplicar este coñecemento no territorio contan co apoio dunhas 40 comunidades de montes que son as propietarias do 80% dos terreos da Serra de Argallo e da Groba. Hai problemas, o lume é clarísimamente o principal, que non se poden abordar de xeito illado. Necesitamos a colaboración de todos. A universidade nos brindaba un coñecemento de que podíamos actuar de algún xeito para adiantarnos ao lume. Aprenderon do que pasou en 2013 no Rosal. En 18 horas as lapas queimaron 2000 hectáreas, boa parte do monte ordenado, con gando, con cortalumes limpos, ben xestionado. Realmente fai falta outro modelo de xestión nos montes, máis alá de que individualmente podes estar facendo os traballos máis ou menos ben. Non hai ninguna dúbida, o camiño é este, e por tanto teremos que seguir persistindo para convencer ao resto.